Aplaudan, que qué bonito. ¿Qué nivel, señor Rueda? Silencio, señor Rueda, por qué favor. Nivel. ¿Qué nivel? De verdad, qué vergüenza da esto. Silencio, por favor. Tenga palabra a señora Díaz. Señor Losada. Señora Díaz, tenga palabra. Gracias, señora presidenta. Qué nivel, qué vergüenza, ¿verdad? Señor Feijóo. Oh. Silencio, por favor. Deixen falar a señora Díaz. Están intranquilos, a verdade, en fin. Señora Díaz, faga a súa pregunta, sí. Por favor. Señor presidente, voulle falar dos recortes na lei de dependencia do seu goberno dende que vostede chegou á Xunta de Galicia. Vostede fixo oposición ao chamado bipartito dicindo que tamén rapidamente iba a arranxar a desgraza que era a aplicación da lei de dependencia cando gobernaban o Partido Socialista e o Bloque no noso país. Eu voulle falar agora mesmo de que vostede, dende que goberna, recortou o orzamento nada máis nada menos que o 50%. Pero voulle falar desas cartas da desesperación que a razón de 40.000 están enviando a súa conselleira neste verán ás familias afectadas no noso país. Voulle preguntar se vostede coñece que hai 18.000 persoas co grado de dependencia recoñecido que carecen de completamente de calquera axuda. Voulle falar tamén de 8.000 persoas en Galicia que están agardando unha praza nun centro de residencia. Voulle lembrar o informe do Valedor do Pobo no que di exactamente que en Galicia morren as persoas sin ter recoñecidos os seus dereitos. Voulle falar tamén do informe do Observatorio Estatal de Dependencia deste mes de xullo que situaba Galicia como a peor comunidade dende que vostede goberna no conxunto do Estado. Di ese informe, en Galicia, dende que goberna o Partido Popular, temos menos titulares de dereitos, menos persoas atendidas e menos prestacións. Pero di cousas severas, di cousas como que, dende que vostede goberna, temos a porcentaxe máis alta do Estado con persoas que non teñen recoñecida a prestación, exactamente o 31,5%. Estamos tamén na última posición do Estado, o 30,9%, no equilibrio de servicios e prestacións económicas. A última posición do Estado, non Andalucía, señor Feijóo, Galicia. Estamos tamén nunha reducción do 10% nos expedientes de gran dependencia. Estamos tamén nunha media raquítica nas persoas beneficiarias, nun total do 1,37%, a pesar de que somos a poboación máis envellecida, como vostede onte falaba dende Bruselas. E estamos tamén nunha comunidade autónoma que gasta ben pouco por habitante en aplicación da lei de dependencia, exactamente 90 euros, mentras que as medias son de 109,6 euros. Pero estamos tamén nesas cartiñas que eu quero preguntarlle se vai a comprometerse aquí a retirar, como esta carta que asina a conselleira que teño aquí diante, na que mudan de oficio as condicións das persoas afectadas pola dependencia. Cartas que din: iniciouse o oficio a revisión do seu programa individual de atención co xeto de adecualo á realidade vixente. Logo de aplicar a fórmula correspondente, resulta que lle corresponde unha cuantía de 0 euros, 40.000, señor Feijóo. Comprométese vostede hoxe aquí a retirar estas cartas, esas paguitas e cartas que lle está enviando a súa conselleira ás familias afectadas no noso país? Gracias, señora Díaz. Tenga palabra. Tenga palabra o presidente da Xunta. Señoría, señora presidenta, señorías, benvida a moderación. Señorías, espero que lle dure durante o período de sesións.